12:43 minutos do mediodía. Esta hora os venres e os luns tamén pasamos por Apetéceme coñecer a. Hoxe imos coñecer un pouco mellor ao grupo Alda Hoteles, porque acaba de... Bueno, de feito teño o director dos Alda de Carballo e Corcubión aquí nos estudios de Radio Voz, de Radio Voz Bergantillos. Acaban de desembarcar. Teño aquí conmigo a Enrique Camiñas. Enrique, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Hola, ¿qué tal? Bo día. Sí, desembarcar, ¿no? Podemos decir. Sí. Acabades de desembarcar. Chegades a Costa da Morte. Non sei que ten que decir Pepe Formoso ao respecto, pero facedesvos con dous hotéis, incluso diría que de prestixio. Pepe Formoso, que tal? Como estamos? Hola, moi boas. Pois sí, a verdade é que eran dos establecementos que estaban pendientes de darlle unha voltiña e eles, bueno, que xa levaban moito tempo, polo menos así non lo fai saber Alberto, seu propietario, xerente do Grupo Alda, que xa levaban moito tempo poñendo a vista aquí na Costa da Morte, cando se lle presentou a oportunidade, bueno, pois mira, casi dous de golpe, non? Que un era o anterior Hortensias en Corcubión, na praia de Quenxe, con unhas vistas impresionantes e con un servicio maravilloso en Corcubión, e o Punta del Este, que pouco hai que decir dese restaurante que xa levaba tantos anos traballando dende Carballo, nun sitio tamén concreto e moi espectacular, porque está exactamente na salida de todas as autovías, ou sea que aí é moi doado de chegar, ¿no? Enrique, bueno, pues, a zona estratégica onde está o Punta del Este, Sí, totalmente estratégica. Bueno, primeiro de nada, quería agradecer tamén a Pepe, xa que temos o teléfono, pois a colaboración que tivo e a acollida que nos fixo, porque, bueno, realmente, como decía, estamos debutando como membros do Apetéceme, con unha gran ledicia de formar parte desta asociación de empresas do sector da Costa da Morte, non? Efectivamente, veño un pouco a representación do Hotel Alda Carballo, coñecido antiguamente como era Punta del Este. Bueno, ademais é un hotel que ten 48 habitacións, que categoría 3 estrelas, a verdade é que está situado en un sitio moi estratégico, non? O sea, unha excelente base, pensamos, onde está, para descubrir o entorno natural, a cultura da Costa da Morte, gozar de espacios verdes, rutas ao aire libre. Cada vez temos máis clientes, máis xente que visita a zona, creo que sería un punto fundamental alosarse aí no hotel. Bueno, esto en Carballo, pero bueno, Hortensias en Corcubión tampouco está mal situado, No, bueno, pues ni moito menos. Xa que me permites, aproveito tamén para anunciar a próxima apertura do hotel en Corcubión como unha aposta, pois, para que vexades que a aposta por parte de Alda dentro da Costa da Morte é moi importante, destacando o valor de destino, principalmente. E bueno, sí, hai hotel anteriormente coñecido como as Hortensias, que pensamos abrilo, estamos aí máis ou menos programando a apertura o fin de semana antes de Semana Santa. Vale. Xa está aí, a data. Aí estamos, e con asuntos separativos. Bueno, que como sabedes conta con 16 habitacións, a maioría deles con vistas ao mar, con vistas á rede Corcubión, nunha localización privilexiada, non? Bueno, xa que está na primeira liña de praia, na praia de Quenses, e a poucos metros do centro da vila de Corcubión. Bueno, falamos do Grupo Alda e faltanos, claro, estamos falando dos que temos na Costa da Morte, en Carballo e en Corcubión, pero é que gustalle as flores ao Grupo Alda porque tamén están, bueno, creo que o de Arteixo xa o abrichedes tamén, Enrique. Sí, o antigo Camelias. Camelias, Hortensias, vamos de flores, Pepe. Efectivamente. Bueno, non está ben. Bueno, o que pasa é que entre máis de 80 establecementos hai que buscar moitos nomes, Por tanto, o das flores tamén se prestan, pero xa te digo, 80 establecementos por casi toda España, e é unha referencia aquí agora na Costa da Morte que se fixaran en nós, xente que xa digo, xa se levaba moito tempo prestándolle moita atención no seu territorio, que pasa que non aparecera aínda a oportunidade, que ao mellor aínda aparece algunha máis, non é, Enrique? Pois pode ser. Sempre estamos aí a expectativa do que poda surdir en calquer momento. E como ti sabes, bueno, a cousa estuvose mirando por aí, de momento non temos nada pechado, pero seguro que sí. Temos moita importancia, queremos dar moita importancia, moita estrategia na Costa da Morte. Bueno, vamos a falar dos servicios que agora mesmo xa pode ofrecer, por exemplo, o Alda Carballo. O de Corcubión, podemos ir adiantando tamén algo dos servicios que vai ter cando este xa funcionando. Pero claro, falamos de 40, cantas
habitacións. É un dos hotéis con maior capacidade da zona, Sí, de 48 habitacións. 48 habitacións. É un restaurante, uns salóns impresionantes. Sí, a verdade é esa, que isto non é solamente un hotel. Claro. É que incluso podemos... cando cheguei ali... Cuidado, que a Pepe máis a mí gustanos moito o tema de comida. Bueno, pues, ali estades invitados. Cando queirades. A verdade, cando cheguei, eu vin que era máis un restaurante cun hotel, máis cun hotel cun restaurante, non? Porque realmente temos un restaurante, unha cafetería que mantén o nome original de Punta del Este, eso non se perdeu, vale? Onde podes disfrutar, pois, aparte dun delicioso almorzo correspondente aos clientes normalmente alosados no hotel, pero desde as 7 da mañá temos abertos a afluencia de xente para cafés, para desayunos, tamén a cafetería é importante, es almorzo, xantar, normalmente temos de luns a venres menú do día, polas noites damos cenas, temos aberta tamén a cafetería, e, bueno, sobre todo e primordialmente pensamos que tamén para reunións, eventos, calquer tipo de celebración, o lugar ideal, o sea... E de seguir un pouco ca liña que levaban, ¿no? Que decir, eventos, que capacidade teñen os comedores do Punta del Este? Pois mira, aí chegárnose a facer hasta 400 personas simultaneamente, porque tamén temos unha finca exterior, non sei se moita xente coñece, que tamén podemos utilizala, non? Pero bueno, nos seguimos na mesma línea, realmente, Fran, o sea, o que queremos para nós, o sea, temos clarísimo. Entendo que a xente da zona, se non é así, pois que pasen a coñecelo, vale? Que o establecemento ofrece salóns versátiles, moi ben equipados, adaptados a diferentes formatos, que converten unha opción para calquer tipo de reunión, tanto profesional como social, vale? O que me comentabas de que queremos facer, pois nos, a idea e o obxectivo é a continuidade dun negocio xa consolidado, con moi boa reputación, mantendo o legado que deixou a familia propietaria do establecemento, que foi moi importante, que nos agora estamos herdando. Quizáis con algún liseiro cambio, pois obviamente entra aí unha cadena hoteleira, o que fai é estandarizar o desayuno. Poñemos o desayuno que temos todos os saldas, que eu penso personalmente que vamos a mellorar o desayuno que tiñan antes. E tamén queremos actualizar a carta con algún guiño ao produto da Costa da Morte. Pero pouco máis. A carta que temos agora caracterízase por arroces, por carnes a brasa, carnes a parrilla. Mais ou menos queremos deixar o mismo que estamos facendo agora. A ver, ca idea de darlle cabida a todo tipo de necesidade, de alugamento, e de calquer celebración, tanto a empresas como particulares da zona. Oye, que falamos moitas veces de desestacionalización do turismo, pero o caso do Alda Carballo, antes Punta del Este, podemos decir que xa era un hotel desestacionalizado, ¿no? Xa estaba, quero dicir que traballades prácticamente todo o ano. Todo o ano, sí. Bueno, temos tendo ocupacións en xaneiro aí de un 60%, imagínate. Claro, a ver, volvemos un pouco a esa situación privilexiada. Efectivamente. Sí, é certo. De momento, canto tempo levades xa funcionando vos? Perdona. Canto tempo o hotel empezou a xestionarse desde 1 de xaneiro deste ano. Bueno, a experiencia a día de hoxe podemos decir que é moi boa. Moi boa. Vale. Fantástica. Claro, aí tedes menú do día, estades preparados para eventos, moi preparados para eventos, ollo, 400 persoas que collen neses salóns, todo o espacio exterior, quero dicir que aparte de bodas e demais, lóxicamente xantares de grupos e tal, creo que tamén tendes preparada algunha que outra xornada, porque falaba eu con Enrique de que, bueno, non estamos falando moito do Día do Pai, pero creo que tendes algo preparado precisamente para esa data. Sí, pues, quería che comentar, máis que nada, primeiro decir que cada fin de semana que abrimos o hotel fixemos eventos, por lo tanto, ben. A actividade continúa. Todos os sábados tivemos algún evento. E por Día de Pai, como te dixi, pois mira, aproveito tamén para promocionar pois unha carta dentro de 2 semanas, esta semana que ven, a seguinte, ¿no? A seguinte, exactamente, o xoves 19 de marzo. Temos aí faremos unha carta especial con 4 primeiros, 4 principais, 3 postres, incluindo a bodega, un cafetiño e un chupito por persona, ao módico precio de 45 euros. Sería a elexir dentro destos 4 primeiros, 4 principais e 3 postres. Bueno, pois non está mal. Pepe, que hai que falar destas cousas. Estás aí, sigues aí? Sí, hombre, claro, escuitando atentamente.
Bueno, falamos de que nos fai... Primeiro nos chama a atención, bueno, non debería de chamarnos a atención, pero claro, si contamos tamén a Arteixo, de repente, en 3 meses van ter funcionando, pois eso, 3 hotéis aquí pola volta, 2 na Costa da Morte, as Hortensias en Corcubión. Isto, Pepe, xa che falo a ti como presidente de Apetéceme, é un indicativo de que a Costa da Morte efectivamente cada vez parece que é máis atractiva, ten máis tirón. Eu creo que sí, que acabas de resumirlo perfectamente. A palabra que utilizaría eu, que estaba pensando, antes de que a dixeras ti, sí, un destino atractivo, donde agora mesmo xa empresarios avezados e adiantados, espabilados, xa se están empezando a fixar en nós, e, bueno, esta é a primeira mostra de unha cadea, se non me equivoco, que chega á Costa da Morte, non? Porque hasta agora éramos empresarios de aquí, que tiñamos o noso negocio, ou empresarios que viñan da fora, pero con un único establecemento, pero como cadea, pois é Alda, non? Quen aposta por la Costa da Morte, por un formato moi parecido ao que xa había, pero apostando por esa estandarización de recursos que obviamente lle vai a servir para optimizar moitísimo, e sobre todo aí teremos tamén a mirada posta todos os empresarios de aquí, a ver que é o que podemos aprender nós de todo isto, porque os que temos aquí temos 2, 3 ou un pequeno establecemento, pero cando xa se teñen a experiencia vivida de tanto establecemento, probablemente podannos dar moitas directrices, moita información que nos pode resultar moi interesante. Por eso que para nós, para Apetéceme, para a Asociación de Profesionais de Turismo da Costa da Morte, é moi importante que unha empresa como Alda non só se fixara na Costa da Morte, sino tamén se fixara en Apetéceme para formar parte deste colectivo e esta asociación onde estamos aí, como decimos sempre, ao redor dos 200 socios directos, coas asociacións adscritas, máis de 500 xa, e, bueno, todos intentando facer músculo, facer patria e aprender duns de outros para ofrecer o mellor servicio e o mellor produto aquí no noso territorio da Costa da Morte. Sí. Oye, que non lle preguntamos a Enrique polo personal, polos profesionais, que cantidade de xente fai falta para poder manexar un hotel, neste caso, como Alda Carballo? Pois mira, estamos cercanos ás 25 personas. Ollo. Digamos que o 50% xa estaban no hotel, subrogámolo da anterior propiedad, son grandes profesionais, e continuamos, obviamente, aportando novas chegadas de xente nova que se ha incorporado á plantilla. E para Corcubión, canta xente, bueno, o hotel é un pouco máis pequeno, pero, bueno, non falamos efectivamente dos servicios que ides ofrecer no Alda Corcubión. Bueno, Corcubión vai ser un hotel moi reducido en servicios, simplemente será alugamento e desayuno. Como ten ali un restaurante maravilloso que o xestiona a propiedade do hotel, pois fará de chave tamén para que nos podamos recomendalo, pero directamente o que Alda vai xestionar en Corcubión simplemente vai ser o alugamento desas 16 habitacións e o desayuno. Pregunta que facemos a todos os hoteleiros que se achegan aquí: como estamos en canto a ocupación para o día do eclipse? Pepe, xa vou dicir o día do eclipse, 12 de agosto. Temos reservas xa? ¿No? Algún así, de momento flausiños. Vale, hai que preguntar todo isto. Pepe, sí? Algo máis? Bueno, simplemente decir que sí, que digamos que estamos á expectativa, non? É a primeira vez que vamos vivir un tema do eclipse, xa nos consta e sabemos de primeira man que xa se están alugando apartamentos, ou xa se alugaron apartamentos na Costa da Morte por 800 euros para ese día, bueno, oye, é un dato moi importante e eu creo que estamos un pouco todos mirando a ver que é o que vai pasar, e moitos deles, ou moitos de nós, coas habitacións pechadas, para abrir un poquinho máis adiante para ver como se vai producindo esta evolución, e moitos outros xa con moitas desas habitacións reservadas. Bueno, pois tiñamos gañas de coñecer en este caso a Enrique Camiñas, director de Alda Hoteles en Carballo, Corcubión, tamén en Arteixo. Agradecemos, e además que decidir acompañarnos hoxe aquí no Voces de Bergantiños, que viñera hasta os estudios. Creo que quería apuntar algo en Enrique. Bueno, recordar que temos ese menú para San José, para o día do Pai, que siguen facendo grandes eventos. Totalmente. Que é importante recalcar isto. Sí. Efectivamente. Bueno, pois eu encantado de recibir hoxe a Enrique. A Enrique despido, a Pepe hasta o luns. Pepe, un saúdo. Cuídeseme moito, Enrique, grazas, insisto. Grazas a vos, un saúdo.